Pois rematan os Días Europeos da Artesanía despois de máis dun cento de actividades de divulgación e creación de produtos feitos a man. E nós achegámonos á Casa Rondante, en Vigo, un escaparate creativo para persoas con parálise cerebral e outros artesáns que tamén dan a coñecer aquí o seu traballo. Os Días Europeos da Artesanía trouxeron á Casa Rodante unha programación especial de obradoiros abertos á cidadanía, mostras de creación e divulgación do traballo feito a man. Fixemos unhas visitas aos nosos talleres de onde elaboramos os produtos da nosa marca. Fixemos tamén un obradoiro de gravado con metacrilato, bastante complexo, pero moi interesante, a xente gustoulle un montón. Tivemos cestería tamén, fixemos unhas pequenas patelas, que xa que estamos aquí ao lado do mar, pois como que lle pegaba moito. Foron horas para que cada quen sentase diante dun proxecto téxtil, de bimbios ou de papel, e que fose facendo seu un produto que non ten outro igual. Eu penso que dende que estamos aquí, xa vai facer 3 anos, dámonos conta de que existe unha necesidade real, a xente bota en falta un espacio no que pararse. E a artesanía é a excusa perfecta. Facer exercicio moi bo, pero o traballo manual tamén estimulamos a mente e ao mesmo tempo vamos adquirindo habilidades que nos permiten que despois nos sexa máis doado desenvolvernos no noso día a día tamén. A creatividade a través da artesanía é un camiño que vai como nunha dirección doble, porque ti faz algo, pero ese algo tamén che está dando a ti un aporte, non? Na Casa Rodante hai 32 creadoras, cada unha co seu xeito de facer, e van deixando pegada da súa creatividade en cada peza que se pode atopar.